Dios. A Cal é a cal frase incorrecta? Hai unha mal e 3 ben. Vale. Acabo de darme de conta, acabo de darme... Pero que todas din o mismo. A ver, acabo de darme conta, acábome de dar conta, acabo de darme conta, acabo de darme conta, a mí Eu penso que é esa. a primeira, non? Acabo A de darme primeira. conta. Acabo de darme conta, non me sona ben. Isto pode entrar acabo de darme de conta, Acabo de darme conta. Acabo de darme conta. É que ese Eu digo non me... decirlo como moi rápido para que sabes, me saia. Claro. Acabo de darme conta, acabo de darme conta, acabo de darme de conta, acábome de dar conta. Eu creo que é a primeira. Acabo de darme conta, acabo de darme... Claro, pero atención, porque acabo de darme de conta, ese de conta a min despístame tamén. Pero acabo de darme de conta. De que te das de conta de que te das de Acabo de conta. darme conta, acabo de dar conta. Eu penso que é a primeira porque trábase má lengua. Acabo de darme conta. Eu vou cambiar, eu vou dicir acabo de darme de conta. Darme de conta, din aquí, pero De darme conta, si o de ese darme conta. A min Eu quédome ca primeira. Eu vou a full ca primeira. Eu vou ca terceira, acabo de darme de conta. Acertou Gabi. É acabar de máis infinitivo, pero pode ser darse conta ou darse de conta. Entón, todas as que están ben é acabo de máis o que sexa, máis o verbo, pero por eso está mal ese. E logo están todas ben porque é darse conta ou darse de conta, así que indistintamente.